Ola amigos, hoxe imos falar dun dos grandes xenios da música, Mozart. Mozart foi un compositor alemán do século XVIII, considerado un dos grandes xenios da música clásica. Naceu o 27 de xaneiro de 1756, en Salzburgo, nunha familia de músicos. O seu pai, Leopold, respetado famoso compositor e violinista, dio as primeiras clases de música aos 3 e 4 anos. Con tan só 5 anos xa compoñía obras musicais e a súa interpretación era do aprezo da aristocracia e a realeza europea. Aos 17 anos foi contratado como músico en Salzburgo, pero a súa inquietude levou a viaxar a Viena en busca dunha mellor posición. Nesta cidade obtivo gran fama como compositor, sobre todo de óperas. Aínda así, o seu carácter infantil e egocéntrico pechoulle as portas a moitos traballos, polo que sempre pasou apuros económicos. Morreu en Viena en 1791, moi xoven, con tan só 35 anos. Mozart foi o mellor compositor da súa época, non só en calidade, senón tamén en cantidade, xa que compuxo un gran número de obras por pouco que viviu. A súa eficacia era tal que, según dicía, naquela época nunca tivo que empregar goma, porque nunca cometía erros. Cousas así son as que fan que sexa considerado un xenio. As súas mellores obras foron as óperas cómicas ou bufas, entre as que podemos destacar a Flauta máxica, As bodas de Fígaro, Così fan tutte, Don Giovanni e outras moitas. Ademais, tamén compuxo infinidades de concertos e sonatas para diversos instrumentos, así como sinfonías e outras obras orquestais. Morreu mentres creaba unha das súas mellores obras, o Requiem.